Hola, rapazada. Tiven que poñerme este atuendo, estas lentes para o sol e máis a miña bata máxica de Merlín para ver se se me pasa a dor de cabeza que me entrou de ler certas paxaradas que me teñen hasta as mismísimas. Ai, vamos a ver. Levamos os días de coidado, eh? Porque non fago máis que ler cousas? Mirade, xa se me profundizou a enruga esta de aquí. De tanto decir, ah, ves que hasta se me caen as gafas, joder. Porque cada cousa que leo digo, ah, que me estás contando? Agora xa tardaban, hombre, xa tardaban. Eu pensei que xa me librara do meu amigo Toni, que ademais quedoume unha cousa pendiente por dicirche, Toni. Que fixéchesme caso e deixaches de meterte cos gallegos, non? Pero agora que marchas, resulta que te metes co teu veciño, co Valdoví este, e chámaslle castaña. Como un insulto, non? Castaña. Pero vamos a ver. Pero ti que problema tes cas castañas? O sexa, xa non tuveches xa a ansia de meterte cos gallegos outra vez así deliberadamente, pero méteste de xeito indirecto. Porque ti saberás que a castaña aquí en Galicia é algo moi importante e que estamos esperando que sexa máis importante aínda, no? Porque para iso estamos promocionando a plantar castiñeiros e que a xente, pois, se dedique un pouco a comercializar a castaña, a fariña da castaña, bueno, pois que foi un alimento importantísimo que xa o meu amigo Heitor Picallo presentou este ano que acaba de acabar o libro da castaña, entendes? A castaña na historia, porque a castaña foi un medio de subsistencia. Porque agora todo o mundo planta patacas. Pero a pataca veu de América. Non é tan antigua como a castaña, porque a castaña, xa como pon no libro, que é a castaña no medievo, entendes? Xa no medievo era a principal fonte de alimento, vamos, e seguramente de economía tamén. Heitor, é que non mo lín aínda, eh? Pero cando mo lea comentámolo rapidamente. Pero eu recomendo lo que compredes, eh? A castaña no medievo. Bueno, é que este rapaz é moito de ir para atrás, cuntis na época romana, castaña no medievo, el justo a retrospectiva. É así el. É especial. Bueno, que non me quero liar. Que problema tes, Toni, ti ca castaña? Ou sexa, si o pos como un insulto, como si fora algo malo. Pois, a saber, seguramente os teus antepasados sobreviviron de comer castañas. Bueno, no teu caso igual landras. Así saliche. Non dixo máis. Zanjo ese tema, porque ahora teño outros amigos, outros colegas que se están unindo nesta loita tan encarnizada que é la imposición del idioma. Chon, chon. A ver, que agora queren que non sexa obligatorio para os funcionarios /as saberse as linguas cooficiais. Quérese dicir que son oficiais tamén, pero son oficiais en compañía de outra, que é o castellano /español. Entón, que ti poidas ir traballar ao País Vasco sin saber euskera, poidas ir a Cataluña sin saber o catalán e poidas vir a Galicia sen saber o gallego. Entón eu vexo ademais das novas que xa son en sí de agárrate lorito, vexo os comentarios, que son unha maravilla. Porque lle parece a algunha xente super injustísimo que una persona quiera ir a trabajar al País Vasco y no pueda hacerlo por no saber vasco. A ver, gentiña, os vou dicir unha cosa. Podéis ir trabajar al País Vasco sin saber euskera. Que no se engañen. Podéis ir perfectamente. Además, es un sitio donde siempre hubo muchísimo trabajo. Tenemos muchos inmigrantes que se fueron de aquí para el País Vasco y viven muy bien. En San Sebastián, en Bilbao, bueno, en distintas localidades, ¿no? O ciudades. Y viven de maravilla y no te saben el euskera. Lo único que te dicen es que no puedes ser funcionario. Porque para ser funcionario hai que aprobar unos exámenes, hai que estudiar, hijiños. No se puede ir de funcionario por la vida sin saber estudiar y sin saber las cosas que se hay que aprender. Eso es como si yo digo: "¿Y te parece normal que yo me tenga que aprender la ley para ser funcionario?". Pues sí. Me parece normal. ¿Y que te tengas que aprender el idioma? Pues también. Porque ¿sabes qué pasa? Que no es que te impongan a ti el idioma. No te lo imponen. Es que tú le quieres imponer el tuyo a la gente de allí. Y la gente de allí tiene derecho a que le entiendas cuando te habla. Ya no te digo que se lo hables tú, ¿eh? Mira, ya hasta ahí no me metería. Porque ellos te entienden el español, ¿sabes? Es una capacidad que tiene la gente de estas comunidades, que tenemos un gen que nos hace aprendernos varios idiomas, ¿sabes? Entonces ellos te van a entender, aunque tú le chapurres o le hables en castellano, te van a entender. Lo único que sabes es que tienen derechos y tienen derecho a que tú entiendas y le tramites las cosas que le tienes que tramitar. Para eso eres funcionario. Digo yo, no es una imposición, es que tú, con tu vagancia de no querer estudiar, le quieres quitar derechos a la población que habla otro idioma y que está en todo su derecho porque lo pone la ley, ¿eh? La ley pone que es un idioma, una lengua cooficial y que estamos obligados a conocer las dos. Es una obligación del ciudadano. Y tú quieres cambiar la ley. Cuidado, que yo os venía escuchando durante meses, meses o años, o sabe Dios cuánto, que la ley es sagrada y la ley no se toca. Ah, pero para dejar de aprender los idiomas cooficiales se toca. No. Como diría una que yo me sé, me cago na cona que vos pariu. Se non queredes estudiar, pois ides traballar a desbrozar o monte, que aí non fai falta que vos aprendades nin o gallego, nin o euskera, nin o catalán, porque las plantas ya interpretan tu presencia, da igual en que idioma les hables. ¿Sabes lo que te digo? También os digo otra cosa. Hay muchos trabajos que hoy en día, si no tienes el nivel básico, medio o incluso alto de inglés, no os coge. Y yo no os veo por las calles manifestándoos, porque os obligan a aprender un idioma más. ¿No? Os veo pagando academias. ¿Entiendes? De home English. Home English. Es imprescindible. Pues yo voy a poner una academia que se llame Home Gallego. A ver, es imprescindible para andar polo mundo. Además, a mí que te guste o no te guste me la sopla, porque seguramente que todo o resto que te tes que estudiar pa oposición seguramente non che encante. Así que deixa de protestar. E se non queres estudiar, non pasa res. Res de res. Te vas a trabajar a otro lado o te vas a trabajar de otra cosa, ¿sabes? Porque estamos acostumbrados a que cualquiera que tenga ganas de hacer un examen vale para funcionario. Pois no, de funcionario teñen que estar as persoas que teñen ganas. As persoas que teñen ese espírito de sacrificio, di, pois, que se hai que aprender todo eso, pois eu claro que mo aprendo. E gracias a eso que me aprendo vou a ter un traballo, en principio, fixo, nos sitios mellor que noutros, pero bueno, coño, hai que trabajárselo. O va a venir así regalado? Porque, a ver, no. A ver, no quiero pensar. Que a lo mejor te puedan dar el puesto a dedo y ya ni siquiera te estudiaste. No, eso no lo quiero pensar, que eso no pasa, seguro que en este país no pasa. No pasa. Pues bueno, mirad, a toda la chavalada, la adolescencia, que estáis ahora en el momento de decidir qué vais a hacer de vuestra vida, si no vais querer estudiar, no pretendáis ir de funcionarios a ninguna de las comunidades, inclusive las que hablan castellano. ¿Vale? Tenémelo en cuenta. Bueno, vou ver logo se me pasa o dolor de cabeza. A ver se con estas gafas de repente se esfuma así todo esto e queda como así en un mal sueño, un bad dream, o como diría uno que yo me sé, que lo vi el otro día en la televisión, unha pesadela. Ala, maravelas, aí vos quedades. Que vaya ben.